A Garda Civil, en colaboración co vixilante da Confraría de Porto do Son, aprendeu 1.611 kilos de cría de mesillón nesta localidade. Catro individuos foron sorprendidos mentre arrancaban o produto en época proibida para facelo na zona de Cabeiro. A Garda Civil do posto de Porto do Son en colaboración coa patrulla do Servizo de Protección da Natureza se prona da Garda Civil de Noia, a patrulla fiscal e de fronteiras de Noia e o vigilante da cofradía de Porto do Son incautou 1.611 kilos de mesilla na praia de Cabeiro. Os feitos ocorreron na madrugada de Ose tras alertar o vigilante da mencionada confraría a presenza de catro individuos que supostamente estaban extraendo mesilla, actividade proibida dende o mes de suño. A Garda Civil estableceu inmediatamente un dispositivo de búsqueda con efectivos das unidades, localizando na praia de Cabeiro a estas persoas. As cales, ao observar a presenza dos gardas civis, iniciaron a fusida, abandonando o lugar. Unha vez no punto onde habían sido localizados, a Garda Civil atopou varios sacos de cría de mesillón que tras o seu peso arrosou un valor de 1611 kg, un remolque de dobre eixe, oito capachos de goma e dúas raspetas. A benemérita procedeu á incautación da mesilla e dos efectos encontrados, depositando os bivalbos na cofradía de Porto do Son e o remolque, capachos e raspetas nas dependencias do Servizo de Garda Costas da Xunta de Galicia.